Ola, nós somos Alicia e Laia. Hoxe imos falarvos de Marie Curie nun minuto. Escollemos este personaxe porque parecernos moi interesante. Tamén ensinounos que se loita se te esforzas, incluso o imposible é posible. Marie Curie naceu o 7 de novembro de 1867 en Varsovia, unha cidade de Polonia, e morreu o 4 de xullo de 1984 en Francia. Morreu por anemia aplástica. Marie Curie e o seu marido descubriron o polonio e o chamaron así pola súa terra natal, Polonia. Despois descubriron o radio e o chamaron desta forma pola súa radioactividade. Cando comezou a estudar, gañou 2 diplomas, un de matemáticas e outro de física. No 1903, Marie e o seu marido gañaron o Premio Nobel de Física, converténdose na primeira muller en ser galardonada con este premio. No 1911 gañou o seu segundo Premio Nobel, esta vez en química e en solitario. Agora imos dicir algunhas curiosidades sobre ela. 1. Proporcionou axuda médica na Segunda Guerra Mundial. 2. Na súa boda non foi cun vestido branco, senón que foi cun vestido azul que despois usaríao para vestir no seu laboratorio. 3. Foi enterrada nun ataúde de plomo, porque o seu corpo seguía estando contaminado. Unha frase súa é: non hai nada que temer na vida, só tratade de comprendelo.